un veciño da Pobra do Caramiñal atopou o cadáver dunha muller na súa viña. Estaba agochado entre o depósito da auga e o muro da leira nun lugar de acceso moi difícil. O que o fixo non é de moi lonxe, ou se é de lonxe conocía ben o sitio. Unha muller de 39 anos de idade, de orixe dominicana, que residía en Ribeira, onde, segundo algunhas fontes, exercía a prostitución. O 061 dixeron esta morte, además é unha morte violenta. Agora mesmo, dentro destas dependencias xudiciais, a familia máis directa da vítima chegada dende Barcelona cun propósito moi claro: repatriar canto antes a República Dominicana o corpo da súa familiar. Yulisa Altagracia foi torturada cun desparafusador antes de que os seus asasinos lle desen unha coitelada fatal para rematala, e como se fose un animal deixárona abandonada nun viñedo. Na nosa mesa de investigación de hoxe, a forense Berta Rodríguez. Que tal, Berta? Hola, boas noites. Chama sempre a atención en estos paraxes solitarios, agochado, un cadáver, como se vai a vida, verdad, pouco a pouco, e en soedade. En soidade e dignificado, ademais, polo traballo de axentes como a policía que temos hoxe sentada na nosa mesa por primeira vez. Dámoslle a benvida a Begoña Rodríguez, da Policía Xudicial da Garda Civil de Coruña. Que tal, Begoña? Hola, boas noites. Benvida, Begoña. Pídoche un titular moi breve sobre esta investigación, sobre este caso que estamos a punto de debullar. Pois eu diría que ela mesma resolveu o seu propio caso. Eu engadiría que, ademais de resolver o seu propio caso, esta foi unha investigación marcada polo olfato e a celeridade dos investigadores. Imos coñecela mellor e volvemos á mesa para analizala. 7 de xuño de 2015. É noite pechada no Barbanza. Nunha veiga apartada da Pobra do Caramiñal, un veciño fai un achado que lle corta a respiración. No chan, inmóvil, está o corpo sen vida dunha muller. No cuartel da Garda Civil entra a chamada que activa o grupo especializado en homicidios. En minutos, varias patrullas póñense en marcha. O acceso é difícil. O lugar está afastado. E iso xa deixa unha sensación incómoda. Ali non se chega por casualidade. Ali, alguén quixo estar lonxe de todo. Baixo a única luz das lanternas, os axentes comproban que a muller aparece tirada nunha posición que definen como non natural. Abonda un intre para confirmalo. Non é unha morte tranquila, é unha morte violenta. En esa escuridade a pregunta é inmediata. Quen é ela e quen a deixou aquí? Urxe poñerlle nome á vítima, porque sen nome non hai vida que reconstruir, non hai últimos pasos, non hai quen buscar. E entón os investigadores tiran dun fío, van a un club de Ribeira. Unha das mulleres falta esa noite e o seu móvil non dá sinal. A descripción cadra. Unha fotografía ponlle por fin nome ao cadáver. Yulisa Altagracia. En ese instante todo muda porque xa non é un corpo, é unha persoa. Alguén que poucas horas antes estaba vivo. Hai un detalle que inquieta os axentes. Na veiga hai pouco sangue, demasiado pouco. Iso abre unha hipótese máis escura. A Yulisa puideron a matar noutro lugar e despois desfacerse do corpo. A partir dese momento a veiga convértese nunha escena de crime na que calquera vestixo será vital. Un asasino, ou máis dun, anda solto. E o tempo xoga en contra. Onde morreu realmente Yulisa? Quen foi o último en vela con vida? E quen tivo tempo e frialdade para levala ata ese lugar afastado? O caso que temos hoxe en riba da mesa, penso que un dos máis trepidantes polo ritmo que levou dos que temos tratado ata o de agora. Begoña, o caso arranca a eso das 9:10 da noite cando recibes unha chamada ao teu teléfono. Sí, a min chámame o responsable da unidade en aquel momento, da unidade de Policía Judicial da Coruña, e salimos para Puebla porque hai unha muller que aparece morta con síntomas de unha morte homicida. Vamos para ali, en un principio é un CSI, un cadáver sin identificar, porque non tiñamos ningún dato de ela, e aparece en unha zona de viñas. A persona que a encontra é o dono desa viña en concreto, porque foi regar, asomouse ali a un lado e xa veu unha muller tumbada, acercouse e xa saleu a chamar aos servicios de emergencia aos veciños. Era un sitio onde só se podía ir camiñando, non se podía chegar en coche, entonces, aí empezou ese día, esa noite de investigación.
Tiñades claro que fora xa neses intres unha morte violenta e que ademais a persoa ou persoas que a mataran quixeran a facer desaparecer porque o lugar non era un lugar á vista de todos, non? Era algo bastante recóndito, Xurxo. Sí, é unha zona na que, como decía Begoña, pois non se podía chegar en coche. É dicir, que os asasinos necesariamente levaron en coche ata onde puideron o corpo e despois arrastraron cas mans e a deixaron ali. O cal tamén indicaba que necesariamente tiña que ser máis de unha persoa, como mínimo dúas, porque unha sola non podería facer. Habría ver datos no lugar que daban unhas pistas. O primeiro, para chegar ali, tens que saber que ese lugar está aí, é dicir, alguén tiña que coñecer o sitio, non se podía chegar en coche, tiñas que levarlo, non hai señais de arrastre, non hai sinais de sangre, entón todo apuntaba que alguén que coñecía aquela zona levou o cadáver para agochalo ali, arroxalo ali, que non fora topado. Pode que, por circunstancias, non o esconderan ben, entonces o dono sí que o encontrou. E o que se encontrou ese home, ese veciño, foi un cadáver, unha muller violentamente atacada. Coñecemos mellor a escena deste crime. Nunha primeira inspección na finca onde apareceu morta, os investigadores descobren que o cadáver presenta innumerables feridas na cara e no pescozo. E un corte inciso no costado esquerdo, como se fora feito cun obxecto punzante. Non parecía levar moitas horas morta. Un detalle clave, naquela leira case non había sangue. Tampouco sinais de loita nin de arrastre. A escena fala por si soa. A brutal tortura e o asasinato sucederan noutro punto. Aquel viñedo non era o lugar no que Yulisa perdera a vida, senón un agocho para o seu corpo, e que na matara sometera antes a un longo sufrimento.